Continuamos en Vía V, espero que ca mesma emoción da última media hora de programa presentando ese proxecto de Entre Paradas que, insisto unha vez máis, poderán ver, poderán disfrutar en canto remate esta tertulia política que os imos compartir con Eulalia Rodil. Moi boa noite. Boa noite. Iván Puentes, moi boa noite. Por este lado, Gonzalo Trenor. Moi boa noite. Luca Chao, moi boa noite tamén. Falando do Partido Socialista, como sempre, nos últimos días, queríamos empezar polo lío do PSDG, que ten un nome hoxe, a presidenta da xestora, Pilar Cancela, que sigue, analizando o que ten que acontecer con este partido. Eu tamén digo unha cousa, se o plantexamento é sustituir unha xestora por outra, que significa? Que a nova xestora que se sustituye vai ter unhas competencias distintas a esta xestora ou vai ter as mesmas competencias? Se vai ter as mesmas competencias, intentemos sumar a esta xestora que representa a maioría de Galicia, permitídeme que eu diga que represente a maioría do PSDG de Galicia, pois que se sumen aqueles que consideran que tamén queren formar parte dun proxecto político constructivo ata que non se produzca ese proceso ordinario, congresual e de primarias. Eu creo que é o resultado máis axeitado para salir desta situación. E en ese senso, a nosa disposición é absoluta. E o que non podemos evitar é que outras persoas opinen diferente e que o digan todos os días. Se a mí me preguntades todos os días, eu tamén vou de seguir dicindo o mesmo, con unha diferencia, que nos poñemos en riba da mesa toda a capacidade de interlocución e de consenso, porque eu creo que é o único que nos pode beneficiar. O demais, todo, eu creo que nos debilita. Bueno, esta é a última entrega desta liorta sin fin no Partido Socialista Obrero Español, pero tamén no PSDG. Quería trascender o feito concreto das últimas horas, tratar de trasladar unha vez máis a esta mesa o camiño que debe percorrer o PSDG, o papel que está chamado a xogar este partido con carácter inmediato neste país. Quería falar, neste caso, de Galicia, tendo en conta que dentro de 2 anos e medio hai eleccións municipais e que están nestes momentos compartindo Parlamento galego co Bloque Nacionalista Galego e con En Marea, por certo, empatados en escanos e como terceira forza en votos. Que ten que facer o PSDG para ser unha ferramenta que lle sirva aos galegos? O PSDG ten que facer o que fixo no pasado, en fin, nin máis nin menos que iso. Quero dicir, en Galicia a experiencia dinos que pode haber cambio político e pode haber alternativa a unha maioría natural que existe desde os inicios da democracia do Partido Popular neste país, cando o Partido Socialista, liderando a esquerda, é capaz de ir provocando cambios nos concellos e a partir desas maiorías de esquerdas municipales provocar un cambio de goberno na comunidade autónoma. Por lo tanto, o que ten que facer o Partido Socialista é prepararse desde xa para, a partir das eleccións municipais dentro de 2 anos e medio, empezar a construir esa alternativa. Como ten que facer? Claro, esa é a cuestión, porque a outra parte é que todo o mundo ten claro que como ten que facer? Eu creo que no caso concreto de Galicia, resolvendo dunha vez por todas a situación de interinidade na que está o Partido Socialista. É dicir, ao final aquí estamos cun pim-pam-pum todos os días de declaracións de que a un lle gustan esta xestora, outro non lle gusta, outro que se sente legitimado, outro cree que non está legitimado e tal, e é moi fácil. Hai que convocar un congreso e que os militantes do PSDG, como fixeron nas últimas ocasións, en eleccións primarias, decidan quen queren que seña o seu secretario xeral, e o que máis votos teña dos militantes é o secretario xeral. E que ten que facer ese secretario xeral? Ten que sumar. É dicir, se o Partido Socialista cree que simplemente por convocar unhas primarias e porque un candidato gañe cunha pizquiña máis de votos que outro, ou con moitísimos máis votos que outro, está o problema resolto? Non. Ese candidato ten que facer o esforzo de sumar. E quen perda ten que facer o esforzo tamén de entender que gañou a outra parte e de sumar, de integrarse e de construir unha dirección compartida. Se hai vontade deso, a mí non me cabe ninguna dúbida que na inmensa maioría da militancia existe esa vontade. Bueno, pois entre quen quera liderar o PSDG e quen quera presentarse ás eleccións primarias ten que existir esa vontade, porque se iso é así, a mí non me cabe ninguna dúbida que o camiño non vai ser fácil, pero é moi posible. Olalla, a debilidade do PSDG complica construir unha alternativa ao Partido Popular? Non sei se debilita. Eu creo que na situación na que nos atopamos agora, tendo en conta, por exemplo, que quedan 4 anos para as próximas eleccións ao Parlamento galego... Pero as municipais van ser importantes, non? As municipais van ser importantes. Eu non sei se debilita a posibilidade ou reforza máis ben que outros proxectos que teñan un proxecto claro, outras organizacións políticas que teñan un proxecto claro para as cidades, para os concellos do rural do país e incluso para o conxunto do país poden sair reforzadas diante da debilidade que ten o PSDG. Un PSDG
PSDG que eu entendo absolutamente falto de proxecto político, e hai que ter en conta que ese congreso do que falaba, por exemplo, Iván, xa non pode ser convocado agora nin sequera pola xestora que hai, non? Esa foi unha competencia retirada por Madrid, retirada por Ferraz, e que depende da casuística que se poida dar no conxunto do Estado español a respeito do PSOE. Eu creo que iso que nos debe é reforzar os proxectos políticos alternativos aquí na Galiza para situarnos como líderes neste caso dun alternativo Partido Popular. Pois un pouco fago a mesma pregunta, Luca. A debilidade do PSDG, esa incapacidade, os tempos efectivamente son os que son. Se non hai congreso con carácter inmediato, eses 2 anos e medio que faltan para as municipais acórtanse dun xeito evidente. Non sei cando está previsto que se celebre o congreso en Galicia, pero as cousas empezan a ser complicadas. Creo que non hai nada certo neste momento, porque sí que é certo que hai algunha liña, digamos, algún sector que quere... Porque nestes momentos, perdón que te interrumpa, non hai unha dirección política clara nestes momentos. Bueno, hai unha xestora, pero claro, unha xestora o seu nome indica o que fai, non, e aparte o seu propio nome indica, o que fai é xestionar o ordinario, pero evidentemente non hai unha dirección política como tal constituída, eso é evidente, non? O Congreso, o Congreso, a única discusión está, en fin, en plantear se se sigue o procedimento habitual, que é que o PSOE primeiro celebra o Congreso Federal e logo celebra os congresos das federacións, ou neste caso se celebra o Congreso Galego antes, que eu creo que sería o idóneo para resolver a cuestión galega canto antes, como mínimo, non? Pero sobre a competencia, realmente, o que fixo a xestora federal foi remarcar que a xestora galega non podía convocar o Congreso, en fin, sin consulta previa, pero nunca tivo esa competencia realmente. Unha xestora en Galicia nunca iba a convocar un congreso sin ter acordado coa dirección federal do partido o momento no que se tiña que celebrar ese congreso. Ahora, creo que ten que ser canto antes porque efectivamente ti o dis. O proceso de elección do candidato... Eu teño a sensación de que os partidos están traballando xa nas municipais. No, claro, digo, pero e se acabamos de vivir nas eleccións autonómicas, retrasamos hasta o último momento a elección do candidato, retrasamos hasta o último momento a constitución dos comités electorais e ao final se fixo unha campaña electoral de un mes prácticamente cun candidato que se rodou un mes. Eu insisto, sin dirección política, sin estrategia política, sin estrategia política. Perdón, nos congresos, ademais de elegir a elección, se debate liña política, que é importante. Luca, insisto un pouco nesa pregunta. A debilidade do Partido Socialista perxudica ou desdibuxa a posibilidade de que haxa unha alternativa ao Partido Popular con maioría absoluta, lembremos, ou abre unha ventana de oportunidade ás forzas políticas que estades competindo por un espazo político semellante? Eu creo que abre unha ventana de oportunidade, porque non podo concordar en que haxa votantes do Partido Socialista, votantes do Partido Popular, votantes do BNG ou votantes de En Marea. Hai votantes que nunha circunstancia ou outra podense sentir atraídos por unha opción política ou outra. É bastante evidente que a situación de debilidade que afrenta o PSDG e que creo que se vai ver profundizada polos problemas que hai no conxunto do Estado, abre unha oportunidade para esos partidos que estamos competindo por un electorado semellante. Agora, nós non nos alegramos desta situación que ten o PSDG, sino en todo o contrario. Oxalá ese congreso se celebre pronto, sobre todo para que saibamos a que temos que atenernos, a que saiba que ten que atenerse a cidadanía, porque só si saben a que se enfrentan van poder escoller ou non esa opción política, pero tamén, sobre todo, as outras forzas políticas. Temos que saber que temos enfrente. Si temos enfrente un PSDG favorable ao abstencionazo, favorable á liña de Abel Caballero, ou si temos enfrente un PSDG, como parecía que propoñía Lei Ceaga, máis aberto a construir unha alternativa colectiva. Por lo tanto, oxalá se despexe pronto ese debate. Dende o Partido Popular, non sei se vos alegrades, se te alegras ti como... No, non nos alegramos para nada, porque el problema non é ya que el Partido Socialista Iván no te cree. No tenga estrategia, no tenga liderazgo, no es que no tenga un espacio propio. El problema es que el Partido Socialista deja de ser útiles a los gallegos. El problema es que el Partido Popular a veces también necesita llegar a acuerdos. Es que tenemos muchos problemas encima de la mesa, hablamos de temas de empleo, hablamos de temas de demografía, hablábamos de la financiación, del modelo de financiación autonómica, donde ahora mismo el Partido Popular no tiene interlocutores. El Partido Socialista debe de definir su espacio propio, debe de definir liderazgos, debe de dejar de ser una sucursal de la izquierda nacionalista, que es lo que, en el mejor de los casos, es en lo que se ha convertido, para tener un discurso propio, para que nosotros también podamos tener un interlocutor para sacar aquellos asuntos que denominamos problemas o temas del país. Quiero decir, y ahora mismo no lo hay. ¿Que nosotros nos alegramos?
Hombre, no nos alegramos. Nosotros nos podemos alegrar de ganar elecciones. Si el Partido Socialista es verdad que facilita eso por no jugar el tal, pero no es ningún consuelo ni ninguna alegría, para nada. Bueno, vamos a avanzar un poco porque mientras en el Partido Socialista Obrero Español y en el Partido Socialista de Galicia las cosas están como están y las aguas bajan como bajan. Por cierto, mañana estará aquí en este programa Abel Caballero, alcalde de Vigo, así que le preguntaremos lo que consideremos oportuno en relación con este asunto que está viviendo la formación fundada por Pablo Iglesias. Decía, mientras en el Partido Socialista las aguas bajan así de revueltas, en el Partido Popular, por si alguien tenía alguna duda, hoy hemos conocido que Mariano Rajoy pretende seguir al frente del partido. Saben que el próximo mes de febrero, bueno, pues habrá ¿Congreso? Exactamente, Congreso. Es Congreso. Es Congreso. Habrá Congreso de la formación conservadora, pero hoy ha comunicado oficialmente Rajoy su vocación, su intención de continuar al frente del partido. Vamos a ver imágenes de Rajoy este fin de semana, seguro que las han visto, compartiendo escena y mesa con Angela Merkel. Por cierto, le vino a decir algo así que en Alemania dirían que tiene la piel de un elefante, como consecuencia de las cosas que ha sido capaz de soportar Rajoy al frente del Gobierno de España, ya no en funciones, sino con todos los derechos, como saben, sino también al frente del Partido Popular. Después de esa reunión que hoy tenía Mariano Rajoy, hemos escuchado a Pablo Casado. Sobre las candidaturas, lo que podemos anunciar es que el presidente Mariano Rajoy nos ha informado al comité de dirección que se va a presentar. Es verdad que no era ninguna novedad porque en la junta directiva del 27 de junio, creo recordar, a preguntas de los periodistas que ahora están también en esta sala, ya dijo que era su intención, solo que bueno, esta semana finaliza el plazo y se hará efectiva esa presentación de avales y, insisto, pues para nosotros es una buena noticia. Bueno, Rajoy, el político con piel de elefante. Yo quiero recordar que cuando el Partido Popular ganó las elecciones, todo el mundo tenía claro que iban a suponer el queme de un líder político como era Mariano Rajoy. Se decía que la crisis era de tal envergadura que además de cargarse a Zapatero se iba a cargar a Rajoy. Yo no sé, Olaya, esto es lo que se decía entonces. Se decía entonces que era imposible que sobrevivir un gobierno a una crisis económica de la envergadura que teníamos y que tenemos, por cierto. Olaya, ¿a qué atribuyes tú esa supervivencia política de Mariano Rajoy? ¿Qué virtudes políticas le atribuyes para que siga aí? Eu creo que, ademais, xa temos comentado nesta mesa que ele ten unha paciencia, non, e un control sobre os tempos que é innegable, non? Pero eu creo que se algo fixo sobrevivir a Rajoy ou lle deu unha vida extra, como dicimos no BNG moitas veces, foi precisamente o resultado electoral de decembro e a falta dun goberno alternativo e que tivesen que convocarse de novo eleccións como foron en xuño de 2016. Eu creo que eso foi unha bomba de oxígeno que se lle deu a Mariano Rajoy, así estaban os resultados, e esta foi definitivamente a que axuda do Partido Socialista, pois esa vida extra consumada agora outra vez nun goberno de dereitas coa fronte outra vez de Mariano Rajoy. A mí non me extraña que se volva a presentar para liderar o Partido Popular, porque eu creo que sacou peito de toda esta situación que parecía que o iba a levar por diante. Que virtudes políticas lle concedes ti a Rajoy? Básicamente, sí, a de aguantar estoicamento que lle voten, non? Quero dicir, unha persona que unha vez que pos nun sitio, pois bueno, se fora tan fácil, realmente todo, ou ven a bomba atómica. Se de estar sentado, no, porque hai xente que ten pudor. E, claro, que dicir, hai xente que lle cae o que lle queva a Mariano Rajoy e marcha para a súa casa. Non é o seu caso, non? El é de sobra coñecido que, vamos, aguanta estoicamente entre que lle boten auga fervendo. E creo que lle deu resultado. Eso é bo para el, sin dúbida, el vai repetir. É bo para o país? Bueno, eu creo que non. E é certo que a crise, hombre, creo que a Mariano Rajoy, ao propio Partido Popular e tal, lle estivo un coste electoral moi gordo. A xestión que eles fixeron tamén da crise. O problema é cando hai coste electoral para quen non estaba No, gobernando. claro. Ahora, que ten esa virtude de aguantar o que lle voten e mirar para outro lado e asubiar, seguro. Eso é unha virtude e é unha cuestión positiva nun presidente dun goberno para o país? Eu creo que non, que creo todo o contrario, que se necesita alguén máis dinámico, máis activo, que teña iniciativa. Non é o caso, cando decías, en fin, e perdóname tal, pero cando decías que lle dixeran en Alemania que tiño da pel do elefante, pensei que decir que tiña unha flor naquele sitio, porque non coñezo a ninguén con máis sorte que el para poder acabar como acabou, non? Pero bueno, de mérito, insisto, de mérito da esquerda, de non ser capaz, e eu coincido con Olaya, de non ser capaces
facer unha alternativa de goberno e concretamente, e eu repito sempre, eu direi, o fatídico día no que Pablo Iglesias pois decide non apoiar ao goberno de Pedro Sánchez e forzar unha convocatoria de eleccións en xuño que nos levou onde nos levou, non? Pero bueno. Gonzalo, foi unha abstención tamén. Sí, no, pero ante unha situación política absolutamente ingobernable, claro. O marxe das súas cualidades persoais, como estaban a destacar Olaya e Iván, eu penso que hai un factor moi importante, que o gran mérito é conseguir o respaldo dunha gran maioría social que se pode traducir a unha maioría política. Ese penso que é o seu gran mérito. Unha gran maioría social que é a menos maioría de todas as que tivo o Partido Popular na súa historia. O que pasa que a esquerda está hiperfragmentada e é o primeiro partido, pero vamos. Claro, pero eu penso que en un parlamento tan fragmentado como que temos agora, conseguir ter máis diputados nas última convocatoria electoral, máis votos, seguir tendo nas últimas enquisas, incluso din que pode sacar o doble que o seguinte partido, que sería o Partido Socialista ou incluso os de Podemos, bueno, pois penso que non é pouco mérito, e penso que ademais non é bo restarlle ese mérito, que decir, porque si Mariano Rajoy está aí, porque hubo unha maioría de cidadáns que o votaron, por méritos propios, por errores da oposición, pero bueno, a realidade que é isa. Negar, restarlle mérito porque resulta que non é a maioría absoluta que tiña na primeira convocatoria, que é menor. Bueno, pois eso penso que é o consuelo dos que se alegran de que non lles deran o sorpaso. Quero dicir, penso que é ese consuelo dos que se alegran de sacar 85, que menos mal porque podíamos haber sacado 60. Bueno, pois penso que o gran fortaleza e o gran mérito que ten Mariano Rajoy é que en plena crisis económica, unha crisis económica que tivo unhas consecuencias terribles para moitas cidadáns, para moitas empresas, para moitas familias, que se pode facer un balance positivo e, sobre todo, o mellor de todo, é que sigue tendo ese respaldo mayoritario. A ver, Luca, Ola falaba desa vida extra que recibiu Rajoy cando menos o merecía, eu non sei se compartes esa análise. Bueno, a min ocúrrenseme cando menos tres virtudes. A primeira, a obediencia total e absoluta para cos poderes económicos e que as políticas da Unión Europea, o cal che axuda bastante a manter a cabeza sobre os ombros. A segunda, lidiar coa resignación. Rajoy conseguiu que a xente creera que isto é o que hai, señores, eu non son moi bon, pero escollanme a min entre as opcións que hai, pois máis vale malo conocido que bon por coñecer. E a terceira, pois a que xa comentaron Iván e Olaya, ele é capaz de resistir e facer que os tempos o beneficien. Tamén é verdade que, aparte dos tres méritos que creo que hai que considerar, tamén coincido en que de mérito dos outros partidos que non fomos quen de artellar unha alternativa, sobre todo cando o Partido Socialista decidiu que Ciudadanos fora o seu socio preferente de goberno. Bueno, Rajoy seguirá formando parte de la vida política de este país, de momento como presidente del gobierno, pero también al frente de su partido, del Partido Popular. Seguro que recuerdan la cantidad de veces que en este extraño año institucional que hemos vivido se ha hablado de la falta de cultura del pacto que hay en España. Se ha dicho por activa, por pasiva, se ha editorializado, en fin, lo hemos escuchado para tratar de justificar o de explicar ese impasse político en el que estuvimos durante prácticamente un año entero. Bueno, hay un territorio, hay un país en el que, desde luego, la política del pacto forma parte de su ADN. Se trata del País Vasco, de Euskadi, una predisposición al acuerdo que han vuelto a demostrar, porque en las últimas horas, seguro que ya lo saben, se ha formalizado un acuerdo entre el Partido Socialista de Euskadi y el Partido Nacionalista Vasco. Hay quien atribuye este acuerdo a la falta de complexión de la dirección política del Partido Socialista Obrero Español, que de haber una dirección fuerte en Madrid hubiera impedido que este acuerdo se llegara, porque tiene mucha letra pequeña, incluida la posibilidad de que se debata con carácter inmediato el derecho a decidir en el País Vasco. Así que un acuerdo y un pacto muy importante, muy trascendente. Uxía Rodríguez, muy buenas noches. Muy buenas noches. Que nos vas a relatar ya, cuéntanos. Efectivamente, han pasado 18 años, así que 18 años después el PNV y el Partido Socialista de Euskadi vuelven, como decíamos, a cogerse de la mano. Nacionalistas y no nacionalistas escriben desde hoy un nuevo capítulo en su larga historia de encuentros y también de desencuentros. Ambos partidos volverán a formar un gobierno de coalición en ese territorio, el País Vasco, así que Íñigo Urkullu será reelegido lehendakari esta misma semana con los 28 votos de su partido y los 9 de los socialistas, un ejecutivo
que tendrá, ya lo sabemos, 8 consejeros del PNV y en el que el PSE dispondrá de 3 carteras menores: vivienda, turismo y trabajo. El acuerdo entre ambos queda reflejado en un documento de 70 páginas en el que se admite que se puedan debatir cuestiones como el reconocimiento de Euskadi como nación, el derecho a decidir, la ampliación del autogobierno y en el que se habla de elaborar un borrador para reformar el Estatuto de Gernika en un plazo de 8 meses. Este documento también prevé un final ordenado de ETA y un acercamiento de sus presos al País Vasco. Este es el resultado de una negociación que ha durado casi 2 meses, un pacto encabezada en el bando socialista por Idoia Mendia, uno de los principales apoyos de Pedro Sánchez y sin contar con la gestora del PSOE. Hombre, yo creo que siempre que se alcanzan acuerdos es bueno y será bueno para el país. ¿La gestora cómo lo crees que lo va a ver? Por supuesto que tiene que estar tranquila la gestora, el conjunto del Partido Socialista, es bueno para Euskadi, es bueno para España, damos tranquilidad a un territorio y buscamos lo mejor para la ciudadanía. Es un buen acuerdo. Yo me quedaría con el fondo y no con la forma. El fondo de la cuestión es que es un acuerdo positivo y en ese sentido eso sería lo que hubiera defendido en el caso de que lo hubiéramos sometido al Comité Federal. No debe de ser un acuerdo muy de enseñar, porque el PSE no se lo ha enseñado ni a su propia gestora, ni lo conocen. Lo cierto es que el País Vasco vuelve a reclamar así su condición de territorio del pacto. En su historia democrática cuenta con 4 tripartitos y 2 bipartitos, al que ahora se suma este tercero. Las parejas de baile han ido cambiando a lo largo de los años: nacionalistas y no nacionalistas, solo nacionalistas y hasta PSOE y PP, que han caminado juntos también en esta tierra. Vamos a retroceder rápidamente en el tiempo, 3 décadas, nada más y nada menos, para encontrar la primera vez que los socialistas dieron con su apoyo el gobierno vasco a los nacionalistas. Fue en 1986, tras la escisión sufrida por el PNV, el PSE logró convertirse en primera fuerza en número de escaños, aunque los nacionalistas, con José Antonio Ardanza a la cabeza, los superaron en votos. Tras el intento frustrado de Chiqui Benegas por gobernar y un periodo de 4 meses bloqueado, Ardanza logró seguir como lehendakari con Ramón Jáuregui como vice-lehendakari. Desde entonces hasta 1998 pasaron 12 años de pactos entre ambos partidos, de una u otra manera con una pequeña intermitencia. En ese año, en el 98, el pacto de Lizarra rompió en dos mitades a la política vasca, que se quedó desde entonces dividida en 2 bloques. Siguieron los pactos, eso sí, pero del lado nacionalista, y se abrió un largo paréntesis en el entendimiento con los no nacionalistas. Un paréntesis que también incluyó acuerdos del otro lado. Gracias al apoyo del Partido Popular, el socialista Patxi López se convirtió en el primer y último lehendakari no nacionalista de la historia. Este pacto se rompió en 2012, cuando el PSOE volvió a acercarse al PNV. Un acercamiento que se consolida ahora de nuevo con otro gobierno bipartito. Así que, como vemos, una historia de pactos, la del País Vasco. Bueno, un país, efectivamente, el País Vasco, Euskadi, en el que las mayorías absolutas no suelen ser moneda de uso frecuente y en el que hay una cultura del pacto que nos acabas de narrar, que incluso llevó a un acuerdo entre el Partido Socialista y el Partido Popular. El Partido Popular permitió gobernar al Partido Socialista, una situación que no se ha repetido en ningún otro sitio del conjunto del Estado. Yo no sé, Iván, qué lecturas hay que sacar de este acuerdo en un momento muy determinado y en una situación que también compete al Partido Socialista, y quien asegura que esto ha sido posible porque la gestora manda lo que manda. Pois, se é así, alégrome de que mando que mande. No, a ver, digo por unha cuestión, porque eu creo que un soplo de aire fresco, de normalidade, de tranquilidade, de estabilidade, de calma, de sosiego, de diálogo, de consenso, tan de agradecer nun panorama político tan crispado, irrespirable e insufrible como que temos, que o gallá se reproduza en todas as comunidades autónomas, non? É certo que o País Vasco para min é envidiable políticamente desde hai moitísimo tempo, non? Incluso a propia labor do PNV, que sin ser un partido de esquerdas, que non o é, non? Bueno, vamos. No, por eso digo, no, estás introduciendo alguna duda. No, digo que ya estabas viendo
viéndolo así un pouco de izquierda. Que sin ser un partido de esquerdas, que evidentemente non o é, digo que sí que é certo que, bueno, que un partido que ten cousas interesantes que analizar, non exercendo poder durante tantísimos anos, sin escándalos de corrupción de ningún tipo, e cun nivel de vida en Euskadi, é verdad que favorecido por concerto económico que non temos outras comunidades autónomas e demais, pero, bueno, cun nivel de vida moi importante, non? Pero unha labor que non constitúe efectivamente só o PNV, non? A relación entre o Partido Socialista e o PNV en Euskadi é a normalidade prácticamente desde os inicios da democracia, tanto que efectivamente en un momento determinado o Partido Socialista, ao que lle correspondería presidir o goberno vasco, cede ao PNV a presidencia e sigue gobernando con él, e en definitiva eu creo que eu teño a sensación e resulta imposible non comparar a situación coa catalana, non? Eu creo que ninguén dubida que Euskadi é un territorio cun sentimento nacionalista tan intenso probablemente como catalán, non? Pero os derroteiros políticos van por onde van, e eu teño a sensación de que vai un paso por diante de Cataluña. Quer dicir, este acordo de hoxe é bo para Euskadi, por suposto, da estabilidade do goberno, pero é moi bo para España. É bo para España porque normaliza outra vez a relación cos nacionalistas demonizados en moitas ocasións, e porque un partido tan representativo do nacionalismo español como é o PNV, e tan influente na política española como o PNV, enterra por fin o Pacto de Estella, o Plan Ibarreche, o PSOE enterra por fin esa deriva que tivo no seu momento co Partido Popular, e digamos que, bueno, que se volve á normalidade e o que ten que ser habitual, que é o entendemento entre os partidos nacionalistas e non nacionalistas para poder construir este país e recoñecendo mutuamente a representatividade que teñen. Por tanto, creo que é positivo. Non nos estendamos moito, que temos ainda moita tea que cortar. Para entender un pouco a historia de Euskadi, a política de pactos que repasaba Uxía, hai que introducir un elemento inescusável que é o conflito armado e tamén a ilegalización da esquerda abertzale. Ese amiguismo que tivo tradicionalmente o PNV co Partido Socialista fixo ou tiña unha intencionalidade clara, que era manter o seu propio poder nun marco político completamente distinto ao que podería darse en calquera outro territorio. Eu creo que de novo volve a buscar iso o PNV agora, non afastarse da esquerda abertzale hoxe representada con Euskal Herria Bildu, manterse no poder incluso cunha maioría que non é tan folgada como podería obter de algunha outra maneira, e rescatando un pouco da ostracia, se mo permites, política a un Partido Socialista completamente derrotado nas pasadas eleccións dentro da comunidade autónoma vasca. Eu creo que Euskadi é moi complexa de entender políticamente porque nunca podemos deixar a marxe ese conflito armado. Nada que ver, efectivamente, hai elementos económicos, pero tamén sociais, políticos, que introducen variables. Falar de normalidade, precisamente, do País Vasco, eu penso que a vida política no País Vasco quizás é a menos normal, a que menos comparacións... Non, agora desde o ano 2011 é absolutamente normal. Quer dicir, a súa trayectoria e a relación que hai, incluso que non houbera ninguna maioría absoluta na toda a historia do Parlamento Vasco. Quer dicir, todo iso fai que sexa precisamente moi pouco normal. Quer dicir, aquí estamos a facer agora da necesidade de virtude. O anormal é de Galicia, que maiorías absolutas estamos a falar da necesidade que é virtude, quer dicir que estamos a plantexar a imposibilidade de ter un goberno estable como se fora o máis óptimo. Tampouco penso que iso sexa o millor, quer dicir, aí funcionoulles ou non lles quedou máis remedio de que lles funcionara. Hai que recordar, o sea, eu penso que para evaluar este acordo vai facer falta tamén un tempo para poder evaluarlo en toda a súa todas as súas repercusións e todos os seus efectos que poda ter, porque hai que recordar que o firmante deste pacto, un deles é un Partido Socialista que perdeu a metade dos seus votos. Pasou de 16 a 17 a 8 diputados, penso. Teñen 9 agora. 9, exactamente. De 16 a 9. Xusto, de 16 a 9. Sí, pero bueno, é que a pérdida de apoio do Partido Socialista en Euskadi foi tremendo. A persoa que lidera o Partido Socialista encima pertence ao sanchismo, os de noes no, a esos que precisamente dicían que o Partido Popular tiñase que entender coas outras dereitas. Esta é unha desas outras dereitas. Ti que preferías, que tivera pactado con Bildu? Non, para nada. Eu prefiro que isto pode ser moito millor. É verdade que é millor que rompa ese escenario de nacionalistas contra nacionalistas, de constitucionalistas contra nacionalistas,
penso que é un escenario mellor, que ademais pode ter un efecto positivo á escala nacional, que o Partido Nacionalista Vasco pode ter máis fácil, incluso chegar a acordos co novo goberno do Estado, porque, pois precisamente, esa outra parte que o acusaba de dereita, que o acusaba de ser xa de estar entregado ao goberno central, pois non vai ter esos argumentos. Entón, rómpese tamén esa dinámica de esquerda-dereites, o PNV goberna cunha esquerda, da mesma forma que se rompe o discurso de constitucionalistas, non constitucionalistas. Neste caso, unha vez máis, teredeslle que agradecer, polo tanto, ao Partido Socialista que sirva, en fin, de nexo, de unión, de consenso e de diálogo cunhas forzas nacionalistas que o Partido Popular se dedica sistemáticamente a, non sei se decir radicalizar, pero polo menos a non tender pontes e a dinamitar todo tipo de pontes para provocar o que está pasando en Cataluña, por exemplo. Non fagas ninguna lectura do que non tal, porque precisamente de Cataluña... Porque claro, que me digas ti que agradeces que isto vai servir para romper as frontes, cando o PP é o que crea todas as frontes... Perdón, mira, precisamente de Cataluña é o que nos obriga a ser moi prudentes. Un pacto como o do Partido Socialista, o tripartito do Partido Socialista, moitos pensamos que o que está a pasar agora é consecuencia disso. O pacto do Tinel que firmaste desde vostedes... O que fixo o PP de tumbar o Estatuto de Cataluña e servir de coartada a sectores que eran absolutamente neutros en Cataluña... O pacto do Tinel que firmou o Partido Socialista cos nacionalistas, penso que dificulta moitísimo máis a convivencia que todo aquilo que tipo de... Máis que tumbar o Estatuto de Cataluña, Gonzalo. O que estou a dicir é que este acordo pode ter unha parte positiva que precisamente favorecer acordos co goberno central, favorecer a gobernabilidade tanto no País Vasco como en España, pero creo que ese Partido Socialista debilitado pois non favorece que podamos facer un análisis certo e acertado agora mesmo. Ollo, e hai que pensar que además descoñecemos, e o propio Partido Socialista descoñece moito do que se acordou neste pacto. Pero, por favor, este é o que di a xestora, este é o que di a propia xestora. De repente o Partido Socialista vai favorecer agora a independencia de Euskadi, Gonzalo, que medos tes? Iván, O mellor aceptades calquer cousa que poda vir dali, ya que sexa independencia. Eu creo que vai haber algo que o PP teña que agradecerlle ao PSOE, que é que precisamente colócase na posición que faga falta para garantir que nada cambia, porque o que está de fondo neste pacto é iso, é asegurar que unha forza que se di progresista se coloca na posición que sexa necesario para facer un goberno posible. Deste xeito, o Partido Socialista en Euskadi colócase na situación de dar continuismo ás políticas do PNV, que non nos engañemos, son as políticas do PNV que levan facendo que a situación económica no País Vasco non sexa tan bonita como algúns creen, e sobre todo é que ese é o consuelo que me encanta, é o mellor de España, pero certo é que os dende o inicio da crise, Gonzalo, por favor, dende o inicio da crise, a desigualdade, o paro e a pobreza en Euskadi tamén aumentaron, por lo tanto, está dando continuidade a eso. A min preocúpame cando se fala de que bonito, que pactan, que se entenden, a vontade de diálogo. Bueno, para min, entre comiñas, é verdad que hai algo positivo na situación política de Euskadi. Este acordo a día de hoxe aínda non suma, entón van ter que ter diálogo constante con outras forzas políticas para entenderse. Esa parte, maravillosa. Agora, cando se dice que os pactos teñen que estar por enriba de todo, non podo estar de acordo, porque se hai dous proxectos de país realmente diferentes, non debería ser tan doado chegar a un acordo. O que me parece cando decimos a coalición, o pacto, o primeiro paso para a gran coalición é que reducimos moito o espacio da política e aumentamos o da xestión, como se o proxecto político non importara e o único que importara fora xestionar ben. Bueno, vamos a por un punto seguido, no dejade, porque tenemos todavía, de verdad, tenemos una llamada pendiente además, porque como saben, ayer fue 20 de noviembre, lo ideal sería que mucha gente no lo considerara más allá de una fecha que tiene que ver con la muerte de una persona, pero sucedieron cosas en Madrid, incluido la agresión a una persona, un activista, con el que vamos a hablar enseguida a través de la línea telefónica. Coincide además ese 20 de noviembre con una revelación que escuchamos de la boca de Adolfo Suárez y que tiene que ver con una exigencia que en los días posteriores a la muerte del dictador Francisco Franco se le hizo desde Europa, y una decisión que tomó entonces Suárez en relación con la forma del Estado que iba a tener España y con la existencia de una monarquía o de una república. Será a la vuelta de publicidad.